Bos días, bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe vos quero falar dunha persona que a día de hoxe é unha das que máis coñecementos ten de filatelia na nosa cidade de Ourense. É unha das persoas tamén con máis colaboración efectiva dentro do noso grupo artístico e cultural, nos a xente do redor. Ademais de eso, tamén é unha reportera que cubre as noticias de todos os eventos que vimos celebrando en este grupo cultural de nos, a xente do redor. E si todo eso fora pouco, é unha docente extraordinaria no Colegio Cardenal Cisneros e é unha vital colaboradora poética cos rapaces que estudian nese centro de ensinanza. É unha das persoas que sempre nos trae sabia nova ao grupo cultural nos, a xente do redor. E por eso contamos en casi todas as revistas que levamos editadas con algunha participación juvenil da man de Marila Abad Suárez. Hoxe vos quero ler uns parágrafos dun artigo que fala do padre Feijóo como axitador de conciencias e, ademais, como foi representado na filatelia do noso país. O artículo titúlase Coleccionamos. Como sempre, o artículo genérico é Coleccionamos. E o título do artículo en concreto é O padre Feijóo, un axitador de conciencias. O padre Feijóo, cuxo nome completo é Frei Benito Jerónimo Feijóo e Montenegro, foi un erudito ensayista, sabio e polígrafo español, nado en Castemiro, provincia de Ourense, o 8 de outubro de 1676. Ingresou na orde benedictina de San Xulián de Samos en 1688. Estudou en Salamanca e ganou por oposición unha cátedra de tecnoloxía na Universidade de Oviedo, onde residiu desde 1709 ata o fin dos seus días o 26 de decembro de 1764. Feijóo é considerado o primeiro ensayista da historia española e un dos máis famosos membros da que é considerada a primeira ilustración española. Foi un dos espíritus máis universais do seu tempo e expoñente do racionalismo ilustrado. A súa vida foi tranquila e equilibrada, marcada pola curiosidade intelectual. Queridos amigos, seguide ca nosa revista número 16 nas vosas mans, disfrutando deste docto artigo que nos ofrece Marila Abad Suárez. Tamén hoxe vos vou ler un poema da rapaza que hoxe nos recomenda Marila, que se chama Yanira Beramendi González, que estuda cuarto da ESO no colexio citado Cardenal Cisneros. Titula este poema, Yanira, titula Dime. Dime que non nos veremos sendo dous descoñecidos, xurando amor eterno. Dous estranos que se ven
como algo máis, pero que nunca foron nada. Dúas persoas invisibles que nunca se ven, pero que saben que están aí. Dous amigos que nunca cumpriron a súa promesa de estar sempre aí. Ou un para o outro. Dous corredores que fosen cara a unha dirección sen tan siquera saber a donde é que van. Un floreiro escachado que por moito que o arranxen, xamais volverá a ser o mesmo que era antes. Dous humanos que sempre cometeron o mismo erro, pero que nunca aprenden diso, xa que sempre volven fracasar. Dous bolígrafos nos cales xa a suma das dúas tintas non chegan para crear unha bonita historia. Dous defuntos que desexan volver a nacer para poder coincidir noutra vida nova, sen medo a que a morte os separe unha vez máis. Dous polos iguais que as súas cargas fan que se repelan, a pesar de ser almas xemelgas. Dous case algo que nunca chegaron a ter un algo oficial. Dous que se fan chamar inimigos, pero que xamais se odiaron, xa que nunca se chegaron a dar importancia para poder odiarse. Dous científicos que non dan encontrado a ciencia para que os dous teñan unha química especial. Dúas persoas xordas que nunca se escoitaron, pero que saben que son a compañía correcta, xa que son a parella máis escoitada nos oídos de todo o mundo. Dúas persoas cegas que nin se poden ver, pero que saben que son un dúo ideal. Dúas persoas mudas que non poden falar, pero que saben que o grito máis forte é o silencio. Gracias, Yanira.